A Coruña e a súa comarca levan anos padecendo unha discriminación nos orzamentos do Estado para dar resposta a esas necesidades que ten a cidade, dun tren de cercanías, dos accesos ao porto exterior e tamén da necesidade de modernizar a liña a Coruña-Ferrol e a Coruña-Lugo. E entre esa discriminación está a tantas veces prometida e nunca concretada estación intermodal, unha actuación que é imprescindible para toda a Coruña, pero en particular para a dinamización deste barrio, o barrio dos Mallos Estación, un barrio en boa medida configurado en torno á estación. O que non pode permitirse a Coruña é a situación que se deu nestes últimos 4 anos. Por unha banda, a falta de capacidade de incidencia na política estatal, a sumisión por parte dos deputados galegos e galegas ás directrices dos partidos estatais, provocou que nos orzamentos do Estado destes últimos exercicios a estación intermodal estivese total e absolutamente infradotada e, por outra banda, creo que asistimos tamén nestes últimos 4 anos á incapacidade do Concello da Coruña, do Goberno Municipal, de dialogar cas outras administracións implicadas, a Xunta de Galiza, o Goberno Central, e chegar a un acordo que permita desbloquear e impulsar esta actuación tan necesaria para a nosa cidade.